¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Moi bons días, especialmente á alcaldesa e á Corporación Municipal de Lugo por acompañarnos neste día tan especial para a cidade. Todos os membros da Corporación Municipal de Ferrol vos recibimos na vosa casa. Un día tamén que queremos compartir cos ferrolás que mereceron a distinción unánime da Corporación este ano, que van en representación das súas entidades asinar no libro de ouro da cidade. Empezamos por Cruz Roja. Sí. Podes escribirme que leer. Despois de escribir tanto, vamos ler. Agradecemos a distinción concedida como ferrolando ano a Cruz Vermella Ferrol cunha enorme ledicia e moitísimo orgullo. O camiño é longo, xa van 125 anos de veciños, co compromiso de tentar facer unha comunidade mellor. Loitando a prol dos máis necesitados e acadando os medios para o seu cuidado. O traballo feito é posible gracias ao voluntariado, o equipo técnico e as socias e socios que con o seu labor conxunta cumpren o obxectivo de levar a axuda ali onde se precise. Que o 2025 e vindeiros anos veñan cheos de boas novas para esta cidade querida e a veciñanza sea noso forte, a nosa esperanza e unha realidade cada vez máis preto. Grazas, cada vez máis preto das persoas. Colegio de Médicos. También tengo que leerlo. Hacer el bien, no hacer daño, respetar la autonomía del paciente y anteponer sus intereses, y tomar conciencia de que todos los seres humanos tienen la misma dignidad y derechos, son los principios básicos de la bioética que todos los médicos desde siempre aplicamos, y los colegios médicos nos encargamos de su obligado cumplimiento por parte de todos los profesionales. Se atribuye a Hipócrates de Cos, hace ya más de 25 siglos, el aforismo curar a veces, aliviar a menudo y consolar siempre. Esta es nuestra vocación y nuestro compromiso desde tiempo informal, como han hecho los miles de médicos de Ferrol a lo largo de la historia que nos han precedido y que continuarán nuestra labor. Con nuestro agradecimiento a la Corporación Municipal de Ferrol, llevaremos con honor y orgullo esta distinción. Muchas gracias. Colegio de Arquitectos de Galicia.
Pois, a arquitectura faise sempre pensando nas persoas e en mellorar os espazos nos que vivimos. Por iso non hai maior recoñecemento e orgullo que o recoñecemento colectivo. Nun momento esencial para a transformación da cidade de Ferrol, o Colexio de Arquitectos seguirá ao lado do Concello e da veciñanza para facer a mellor cidade posible. Grazas en nome do Colexio de Arquitectos, en especial da Delegación de Ferrol, por esta insignia de ouro da cidade. En memoria de Alfredo Alcalá, moitísimas gracias. OAC. A OAF de Mondoñedo Ferrol. Hoxe e sempre traballo digno para unha sociedade decente, dende 1946 hasta os nosos días. E Germán Castro. No día do patrón San Xao, agradecido, honrado, feliz ao otorgarme o Concello de Ferrol a insignia de ouro en recoñecemento á miña traxectoria profesional. Sempre tratei de exercer un xornalismo honesto e, como periodista e cidadán, un compromiso incondicional coa cultura. Nada máis, gracias. Bueno, pois moitas grazas. Seguimos cos actos agora en San Xiao e despois no Teatro Jofre. Muchas gracias. To hold my breath, let it stay this way. Can't let this moment end. You set up a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing?
hear my hand? Will you share this with me? 'Cause darling, without you, oh, the shine of 1,000 spotlights, oh, the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough for me. Never, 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 never for me, for me. Never enough, never, never, never enough, never, never, never enough for me, for me, for me. Oh, the shine of 1,000 spotlights, oh, the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough for me. Never, never, never enough, never, never, never enough, never for me, for me. Never enough, never, never, never enough, never, never, never enough for me, for me, for me. Moi bons días, señoras e señores, alcalde de Ferrol e alcaldesa de Lugo. Grazas a Irene Caruncho e o seu acompañante ao piano, Mario Maneiros, por esta primeira interpretación, un tema da película El Gran Showman, Never Enough, nunca é suficiente. E nunca nos cansamos de estar en Ferrol, a nosa cidade, a que tanto queremos. Que tal, moi bons días a todos. Grazas por atender a chamada esta invitación do Concello de Ferrol a este acto tan simbólico, o máis importante do ano aquí nesta cidade. Sempre, como di Irene, é un placer encontrarnos con amigos, con caras amigas tan queridas, e sobre todo neste teatro que tantas lembranzas nos evoca. Un ano máis estamos aquí para homenaxear a persoas e entidades que destacaron de xeito moi extraordinario polo seu traballo e mérito profesional e persoal a parol do noso Concello e tamén dos nosos veciños. Este ano, o Pleno do Concello, por unanimidade, acordou nomear Ferrolán do ano 2024 a Delegación Local da Cruz Vermella en recoñecemento do seu labor durante os últimos 125 anos a prol dos máis desfavorecidos. Tamén acordou outorgar as insignias de ouro do Concello ao Colexio Oficial de Médicos da provincia da Coruña polo seu compromiso profesional con Ferrol dende hai xa 130 anos.
O Colexio de Arquitectos de Galicia, polo seu destacado traballo durante 50 anos na defensa e posta en práctica dunha arquitectura sostible en relación ás necesidades da nosa cidade. Insignia de ouro tamén para a Irmandade Obreira de Acción Católica Mondoñedo Ferrol polo seu compromiso social e o seu traballo en diferentes ámbitos e pola plena inclusión das persoas. E a Germán Castro Tomé, pola súa brillante traxectoria profesional no mundo do xornalismo e pola súa contribución destacada á nosa cultura a través de múltiples iniciativas feitas realidade. Este acto que celebramos, como decimos, na festividade de San Xiao, tamén serve para renovar os lazos de amizade, de irmandade, que unen Ferrol e Lugo. Convidamos, pois, os alcaldes destas dúas grandes cidades, Paula Alvarellos e José Manuel Rey, a que suban ao escenario. Por favor, alcaldes. Ferrol é unha cidade maravillosa, singular. Érguese sobre unha pequena vila pesqueira. Aproveita os adiantos científicos e a capacidade industrial do século XVIII para se converter na primeira cidade de Galicia cun trazado que é referencia da Ilustración. Sempre é un orgullo falar de Ferrol. Foi creada por brillantes enxeñeiros, por brillantes arquitectos. Destaca o barrio da Magdalena coa súa planta xeométrica, rúas alongadas, rúas paralelas, e nexo de unión entre ese Ferrol vello que temos tan restaurado, en vías de restauración tamén, como o barrio de Esteiro, que foi en su día a morada dos traballadores do esteleiro. En palabras do noso querido tamén Torrente Ballester, que era de ser antes daquela concello independente, agora concello dentro de Ferrol, decía Torrente Ballester, é unha cidade lóxica encravada nunha terra máxica. E o fío condutor da nosa fermosa cidade é o mar. A boca da ría, a zona de entre Castelos, as praias Virxes, do Niños, Esmelles, San Xurxo. Nestes areais inmensos e salvaxes foi onde comezou a Cruz Vermella de Ferrol a prestar o seu labor. Despois de máis de 100 anos, a Cruz Vermella de Ferrol faise merecedora do nomeamento de Ferrolán do ano 2024. Convidamos a subir ao escenario a Tomás Rodríguez Fernández, que é voluntario premiado como o máis activo en 2024 pola súa enorme participación neste último ano. E a Pilar Rico Sainz de la Maza, voluntaria premiada este ano coa insignia de prata. É membro do Comité da Asamblea Comarcal de Ferrol. O alcalde de Ferrol e a alcaldesa de Lugo entregan esta placa. Pedimoslle tamén a delegada local da Cruz Vermella de Ferrol, Carmencha Fernández Corral, que suba tamén ao escenario para saír, para compartir esta fotografía antes de dirixirse a todos vostedes. Veciños e veciñas, alcalde de Ferrol, alcaldesa de Lugo, corporacións municipais, demais autoridades, presidentes autonómica e provincial da Cruz Vermella. Moitísimas gracias á Corporación Municipal pola distinción concedida á nosa entidade. Non podemos pedirlle un mellor remate á celebración do noso 125 aniversario nesta querida cidade. Ferrol foi testemunha das nosas primeiras pegadas no 1898-99, adicadas daquela ao tratamento dos feridos retornados da Guerra de Cuba. Escomenzando entón
unha longa relación entre nós. Viu a evolución da nosa laboura a prol dos servizos de socorros, emerxencias, ambulancias, postos de estrada, salvamento nas praias. Cos anos, a cidade foi batida polos crisis e dificultades que fixéronos voltar a ollada cara ás súas xentes máis necesitadas e acadar os medios para o seu coidado. Os nosos maiores, nenos, xoves, mulleres, as persoas en empreo sen fogar, a veciñanza en risco de exclusión social, o que está a sufrir a soidade non desexada. Todos tenemos o compromiso de facer da nosa comunidade un lugar mellor para todos eles e elas. E este é o noso obxectivo. Recollemos esta distinción con moita delicia e non menos orgullo, a sabendas que a súa concesión obedece o froito do traballo conxunto de moitas persoas, no que achegan a palabra, o sorriso e a aperta da axuda ali onde non hai. Todo grazas, primeiro, ao voluntariado, coa súa dedicación xenerosa en cada proxecto. O equipo técnico que nos suman a súa profesionalidade un gran compromiso social. E tamén as socias e os socios, persoas e empresas que fan posível o desenrolo das distintas actividades da Asamblea. Todos eles teñen representación neste acto. Para todos vós, Rosi, Patricia, Adri, Tamara, Ana, Liz, para todos os voluntarios, a xente traballadora de Cruz Roja, a las autoridades e aos compañeiros que fan o comité. Para os que estiveron antes e os que virán despois, o ferrolando ano é voso. Neste 2025 e nos vindeiros anos, dende Cruz Vermella, desexamos seguir a contribuir por un Ferrol mellor, construindo comunidade e consolidando un tecido humán e social forte, un tecido que non deixe esquecido a ninguén entre as súas dobraduras. Bo ano, Ledo Sanxán, e mil grazas, Ferrol. A continuación, imos coa entrega das 4 insignias de ouro de Ferrol. A nosa é unha cidade a medida das persoas. É un entorno humano con espazos verdes onde disfrutar. A súa Alameda foi a primeira de Galicia, un lugar de encontro, de amizade e tamén de vida. As rúas, na súa maioría peonís, invitan ao paseo polos carrís bici, que aínda va haber máis. Poderemos trasladarnos e facer deporte, unha cidade que agora se abre ao mar, que ensancha as nosas vidas e, como non, tamén os nosos pulmóns. En Ferrol é sinxelo ter unha vida saudable, con bons hábitos, como os que promove a entidade que recibe a primeira insignia de ouro de Ferrol, o Colexio Oficial de Médicos da provincia da Coruña, polo seu compromiso profesional coa sociedade ferrolá dende a súa fundación hai 130 anos. Recolle o galardón o presidente do Colexio Oficial de Médicos da Coruña, o doutor Luciano Vidán Martínez. Bos días a todos, ben querido alcalde de Ferrol, ben querida alcaldesa de Lugo, queridos veciños de Ferrol, membros da Corporación Municipal de Ferrol e de Lugo, autoridades, representacións, institucións e colegas que hoxe son homenaxeados como nós, queridos compañeiros e traballadores do Colexio de Médicos da provincia da Coruña e colegas médicos da área sanitaria de Ferrol que hoxe nos acompañades neste día tan histórico para nós.
señoras e señores, é un inmenso honor para nós recibir esta insignia de oro de Ferrol en representación dos máis de 7.500 médicos da provincia da Coruña, dos quais, ao redor de 800.000, exercen a súa profesión nesta maravillosa cidade ou na súa área de influencia. É un reconocimento que nos enche de orgullo, de forma moi especial neste ano onde a nosa institución está a cumprir e a celebrar os 130 anos da súa creación. Desde su fundación, el colegio ha estado estrechamente vinculado a la ciudad de Ferrol. El 26 de junio de 1900, el Real Consejo de Sanidad accedió a la solicitud de un grupo de eminentes facultativos ferrolanos y autorizó la creación del Colegio Médico Farmacéutico de Ferrol, cuyo primer presidente fue Ángel de Linos, subdelegado de Medicina en la ciudad, y curiosamente, hoy que ellos también recogen con nosotros esa distinción, fue el delegado de la Cruz Roja en esa época. 4 años después, el Colegio Ferrolano se integró en la estructura provincial al reconocer por norma que todos los colegios de médicos tenían que ser de ámbito provincial. El colegio ha contado con sede propia en Ferrol desde el año 69, primero en la calle Frutos Saavedra y después en la Plaza del Callao. Esta se adquirió en el año 74 y ha seguido funcionando como sede hasta hace pocas semanas. Ahora el inmueble ha sido cedido al ayuntamiento para seguir al servicio de los ferrolanos de la forma más útil posible. Es una satisfacción para nosotros que este local, que no se ajustaba a las necesidades que nosotros tenemos, sirva ahora para dar un servicio público a toda la ciudadanía de Ferrol. Como no podía ser de otra manera, la relación de Ferrol con la sanidad ha estado muy vinculada con su condición de ciudad naval y de punto de referencia de la sanidad de la Armada en el noroeste. Primero, en el apartado de casas hospitalarias del departamento de Agraña, en el año 1736, después con el Hospital de la Madalena hasta 1761 y luego con el antiguo Hospital de Marina Nuestra Señora de los Dolores en 1789 y que hoy forma parte del campus de Esteiro de la ciudad de la Universidad de La Coruña. Ya en el siglo XX nacerían los hospitales que hoy confirman el complejo hospitalario universitario de Ferrol, el Novo a Santos en el año 53, el Hospital Naval traspasado al Sergas en el 2008 y el Hospital Arquitecto Marcide desde el año 1976. Y no podemos olvidarnos por la gran labor desarrollada por el Santo Hospital de Caridad desde finales del siglo XVIII en Canido y desde 1974 en el Hospital General de Ferrol, en Caranza, precursor del actual Hospital Rivera Juan Cardona. Nuestro colegio siempre ha contado y cuenta en Ferrol con grandes profesionales que han engrandecido la medicina y han ayudado a mejorar la asistencia sanitaria. No se entiende la medicina gallega sin la medicina ferrolana que tanto aportó al conocimiento y a la experiencia de toda la medicina gallega. Entre ellos, de las grandes personalidades, destaca como figura histórica Santiago de la Iglesia, amigo y correligionario del fundador de nuestro colegio, Ramón Pérez Costales. El doctor de la Iglesia dirigió el laboratorio municipal y elaboró importantes estadísticas médicas sobre el impacto de las enfermedades en esta localidad. Fundó el Partido Republicano Federal y fue concejal. La relación del colegio con el concello a nivel del gobierno también ha sido intensísima, seguramente por lo que el gran patólogo Virchow ya apuntaba que la política no es sino más que medicina a gran escala. No podemos olvidar a los alcaldes Jaime Quintanilla y Alfonso Couce XII, que además fueron miembros de nuestra corporación colegial, y a otras figuras relevantes que, por citar algunas, pues me atrevo a decir a Adolfo Rey Seijo, a José Rey Romalde, a Miguel Martínez Falero,
a Manolo Nieto, a Manuel Garayzábal, a Ricardo Díaz Casteleiro ou a Manuel Molins de Sans. E, por supuesto, tampouco a la doutora Rosa Arroyo, oftalmóloga del Hospital Arquitecto Marcide, primera mujer que entró en el Consejo General de Colegios Médicos de España, del que en estos momentos es vicepresidenta y que hace unos años pues también fue distinguida con la insignia de oro de esta ciudad y que hoy nos acompaña. Remato. A insignia de oro que hoxe nos entrega o alcalde é para nós unha enorme satisfacción que agradecemos a todos os grupos municipais que por unanimidade decidiron concedérnoslo. Isto non é só un reconocemento ao colexio, sino ao traballo que han feito durante moitísimos anos dende o inicio do que hoxe o conhecemos como a cidade de Ferrol, milleiros de médicos ferroláns ao longo da historia para curar, aliviar, acompañar aos seus doentes, ás veces comprometendo a súa saúde e a súa vida. Vai por eles, moitas gracias en nome de todos eles. O patrimonio de Ferrol é unha das súas referencias máis destacadas. Algo que lle fai merecedora da tan ansiada condición de patrimonio mundial. O século XVIII é o punto de partida, como saben todos vostedes, o período de ilustración do que conservamos aínda e afortunadamente extraordinarios exemplos. No trazado urbano, os edificios racionalistas mestúranse con construcións doutras épocas, como as modernistas ou as máis recentes de Alfredo Alcalá, falecido cando xa expiraba o ano 2023. Percorrer as rúas de Ferrol e contemplar os seus fermosos edificios é unha auténtica ledicia. En 1750 comezaron as obras do Arsenal e se facemos o roteiro da construción naval poderemos ver obras dese século XVIII, igual que se facemos o roteiro modernista poderemos apreciar a beleza da obra do arquitecto Rodolfo Ucha. Son todos eles exemplos de preservación. Unha peza importante desta protección do patrimonio é o noso seguinte homenaxeado, o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. Destacamos o seu traballo constante durante os últimos 50 anos na defensa e posta en práctica dunha arquitectura proxectada tendo en conta as necesidades da cidade e dos seus habitantes. Recollen o galardón o presidente do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, Luciano González Alfaya, e a presidenta do Colexio Oficial de Arquitectos de Ferrol, Carmen Pérez Parapar. Bo día, alcalde, alcaldesa, autoridades, premiados e asistentes. En nome do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, en especial da súa Xunta de Goberno, quero comenzar agradecendo a concesión de insignia de ouro da cidade e pondo en valor o que significa para un colectivo como o noso. A arquitectura fíxose sempre pensando nas persoas, e co único fin de mellorar os lugares nos que vivimos, así que non hai maior satisfacción para nós, para a nosa profesión, que un recoñecemento de carácter colectivo. En algún momento a nosa disciplina estivo demasiado ligada aos excesos da burbulla que rematou explotando. Hoxe, por sorte, a mirada é distinta e prova delo é a entrega deste recoñecemento. Durante estes primeiros 50 anos
de Historia do Colexio de Arquitectos de Galicia, tanto de xeito colectivo como en particular cada un dos colexiados e colexiadas, fixemos a nosa contribución para ter un país mellor, dende a preservación do patrimonio ata a mellora da calidade residencial, pasando polo compromiso medioambiental ou a demanda de maiores espazos públicos, pero sempre con convencemento de que unha mellor arquitectura faría unha mellor cidade. A arquitectura galega da que nos sentimos extremadamente orgullosos é a síntese do que se fai en Ferrol, do que se fai en Lugo e do que se fai en cada cidade, en cada vila e cada pobo galego. Pero, sen dúbida, un dos exemplos máis representativos foi, como se decía agora na introdución, hai 3 séculos, a planificación urbanística desta cidade. O plano de Ferrol era, supoño que segue a ser, unha das imaxes de referencia de todo estudiante na Escola de Arquitectura da Coruña, por certo, tamén sempre comprometida con esta cidade. Ferrol, polo tanto, non pode entenderse sen a súa traza urbana, sen a súa concepción militar, sen o seu tecido industrial, sen a súa singularidade residencial e sen o seu contacto co mar. Pero máis alá desa histórica concepción defensiva e productiva da cidade, Ferrol está a vivir un período de transformación, de apertura, que lle debe permitir prepararse para o futuro sen renunciar ao seu pasado. En esa transformación, o Colexio de Arquitectos, e en especial a Delegación de Ferrol, vai estar sempre ao carón do Concello e ao carón da veciñanza. Permítame precisamente rematar agradecendo á actual presidenta da Delegación de Ferrol, Carmen Pérez Parapar, a súa xunta directiva e a todos os anteriores cargos directivos, colexiados e colexiadas desta delegación, penso que case 200, a súa fortaleza e compromiso demostrados ao longo dos anos coa propia cidade de Ferrol. E deixo para o final, como tamén se dicía na introdución, unha lembranza especial ao mestre Alfredo Alcalá, finado hai agora un ano. Peza fundamental nesta cidade pola súa obra, polo seu pensamento e, sobre todo, polo legado de influencia que deixou nas seguintes xeracións. Grazas, Alfredo, e grazas a toda a cidade de Ferrol por este recoñecemento. Ferrol, entorno, ilustración, deseño e, sobre todo, persoas. Que sería da Semana Santa declarada de interese turístico internacional sen a participación das persoas? Ou da Noite das Pepitas, da Romaría de Chamorro ou do Memorial Adolfo Ros sen as persoas? Que sería? A nosa é unha cidade que gusta de gozar e de traballar en grupo e solidariamente. Estamos irmanados con Lugo, aquí a Alcaldesa, tamén con Cartaxena, con Cádiz, con Vila do Conde e con Mondoñedo. Compartimos soños e compartimos ilusións. Ocuparse das persoas é o cometido da nosa seguinte homenaxeada, a Irmandade Obreira de Acción Católica de Mondoñedo Ferrol. Recolle a insignia de ouro do Concello de Ferrol a delegada da Irmandade Obreira de Acción Católica Mondoñedo Ferrol, Teresa Vilariño Lorenzo. Ai, que impresión. Ademais, vexo-vos como, bueno, pouco que vexo-vos como moi pequenos. Decía hoxe o obispo na homilía que temos que loitar pola esperanza, algo así. Creo que hoxe é un bo día, esta é unha boa oportunidade para loitar pola esperanza. Non pintan moi ben os tempos que vivimos,
pero sobre todo e por encima de todo, a nosa esperanza ten que estar sempre aí. Vou ler porque enrollome moito. Ante todo, mostrar o meu agradecemento e o da Irmandade de Obrén Católica polo recoñecemento á nosa labor. A OAZ nace no ano 1946 e 3 anos máis tarde fórmase a primeira comisión de Mondoñedo Ferrol. Moitas persoas fixeron posible esta traxectoria. Nas eleccións sindicais de 1957 presentáronse militantes e simpatizantes da OAZ, obtendo en Bazán e noutras empresas representación sindical. O segundo logro foron os comedores de Bazán, cuya xestión foran iniciadas en 1941. No 46 nace a OAZ a nivel nacional. Rovirosa foi o que impulsou este movimento. Da OAZ naceu a primeira comisión de veciños de Caranza, que moitos que estades aquí seguramente oístedes falar deso. Nas súas reunións non estaba permitido, isto sí que o tiñamos que poñer en práctica hoxe, non estaba permitido falar de outra cousa que das necesidades de barrio. Os intereses individual e de partidos estaban fora de orden do día. O importante era o barrio, os seus habitantes e os seus problemas. Estes datos están recollidos da testemunha de Camilo Cés, militante da OAZ e veciño de Caranza, cunha traxectoria vital e social. Tamén o obispo Orgalla, Pepe Couce, que nos iniciou o meu marido e min na OAZ, un sacerdote que estuvo en Caranza moitos anos, pero que temos un recuerdo del precioso. Alfonso Gil, que todavía sigue entre nós, acompañándonos no noso equipo, unha persoa tamén boa de verdad. Na actualidade, en Galicia, temos representación en Ferrol, Vigo, A Coruña e Lugo. Os obxectivos siguen sendo os mesmos, a cruda realidade que padece moita xente. Nos últimos anos, a campaña Traballo Digno por unha sociedade decente converteuse nunha resposta comunitaria á realidade de empobrecemento e deshumanización que estamos a padecer no mundo obreiro e do traballo e na nosa sociedade en xeral. A OAZ somos un movimento de acción católica orientado ao mundo obreiro e do traballo. A diario conversamos coa xente dos nosos barrios e do noso traballo para saber como viven as dificultades do día a día, como pensan, como deberían ser as súas vidas. O señor alcalde, o obispo e moitos máis estuvestedes no noso taller. Sabedes cales son os problemas que arrastran. A OAZ proporciónanos formación e compromiso. O método do traballo que nós temos é ver, xuzgar e actuar. E as reflexións que facemos no equipo van cambiándonos á vez que vamos cambiando o que nos rodea. Para levar isto a cabo, as nosas ferramentas son os plans de formación, reunións de equipos semanais e a nivel nacional e tamén interdiocesana. A diario, chéganos a través dos medios das redes sociais noticias que nos fan pensar. Hai que ver como vai o mundo. Pero de vez en cando tamén nos chegan outras noticias de persoas empeñadas en facer un mundo mellor, a ser boa noticia para os demais. Vivimos tempos complicados e contraditorios. Por unha banda, a intelixencia artificial avanza, pero por outro lado, a pobreza social tamén avanza. Só cunha repartición da riqueza garántese o crecemento económico e creación do emprego. Unha sociedade non é rica se os seus traballadores e traballadoras son pobres. Nunha sociedade desenvolvida, o traballo é unha dimensión irrenunciable da vida social, xa que non só un modo de gañar o pan, senón tamén unha ferramenta para o crecemento persoal, para establecer relacións sans, para expresarse en sí mismo, para compartir dons, para sentirse corresponsable. A fraternidade, a xusticia, a solidaridade son os pilares sobre os que debemos edificar a nosa acción. É imprescindible que nos comprometemos co diálogo, un diálogo que non busque impoñer, senón construir,
que non exclúe, senón que integra, que non divide, senón que une. Só a través deste diálogo sincero e transformador poderemos superar as fracturas que nos dividen como sociedade e construir un futuro máis xusto e máis humano. Necesitamos movernos en comunidade, axuntar esforzos colaborando con outras organizacións e movimentos sociales. Por iso tentamos participar nas súas reivindicacións, pois tamén son as nosas. A sanidade, a educación, o feminismo, necesitamos dar voz a todos estes desaxustes sanitarios, educativos, económicos e sociais. Son un mal estrutural causado por un modelo de sociedade frágil e pouco humano que asumimos e toleramos. E isto requiere unha resposta pola nosa banda, pois somos as principais vítimas dos desaxustes. Por último, quixese resaltar un dos compromisos adquiridos na OAZ desde fai máis de 30 anos, o taller de promoción de Caranza, tamén hai outro en Canido. Tras ver a realidade de que vivía un grupo de persoas de etnia xitana no barrio e tras xuzgar a situación decidimos actuar. Pasados os anos, o pequeno grupo co que empezamos foi crecendo e hoxe pallas e xitanas compartimos un espazo de encontro e de formación. O grupo creceu tanto que necesitamos un apoio institucional e agora colaboramos con Cáritas Diocesana. Trátase de dar resposta ás necesidades e de formar as persoas para que poidan valerse por si mesmas e poidan ser elementos vertebradores nunha sociedade máis xusta. Esa é unha labor de todos e dende aí a base ten que ser a esperanza. Temos que mellorar, pero sobre todo, os que xa temos unha certa idade, temos que pensar que os que veñen detrás teñen dereito a unha sociedade mellor e en gran parte depende de todos nós. Por iso, moitas gracias e parabén ao resto das organizacións premiadas, pero permitídeme que dun xeito especial a todos os que fixeron posible este acontecimento, desde os fotógrafos hasta a xente que estuvo colaborando para que isto se fixera con un certo orden. Gracias a todos. Sodes os obreiros de verdad. Gracias. Continuamos neste fermoso acto. Ser cidade periférica nunca impediu desenvolver unha vida cultural intensa e fructífera. A Universidade tamén trouxo grandes novidades no campo da enxeñería ou da moda. No teatro, no deporte, na poesía, na novela, na pintura ou na música. Temos referentes destacados, ferroláns ilustres de zona internacional. O xornalismo tamén foi punteiro. Aquí naceron cabeceiras de referencia durante todo o século XX. Temos exemplos desta vocación xornalística da cidade de Ferrol. E aquí desenvolveu o seu labor o noso querido e admirado compañeiro Germán Castro Tomé, brillante xornalista, mestre, director de xornais e impulsor cultural de Ferrol. Aínda lembro, nos anos 80, as horas que compartíamos no Concello de Ferrol, el na Voz de Galicia, eu na Cadena SER, daquela aínda unha emisora incipiente nesta cidade. Germán Castro sempre será unha referencia do xornalismo. Recolle a insignia de ouro o propio Germán Castro.
estou collendo de adición a este escenario, porque últimamente o aniversario do Diario de Ferrol, hoxe tan cerca nas datas esta insignia de ouro, estáse moi ben aquí, estáse moi a gusto. Alcalde de Ferrol, alcaldesa de Lugo, autoridades, premiados, amigas e amigos, que aquí hai uns cuantos. En primeiro lugar, quero felicitar aos demais premiados, Cruz Vermella, Colexio Provincial de Médicos, Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e Irmandade Obreira da Acción Católica, para todos, con agarimo, os meus parabéns. En segundo lugar, expresar, pola parte que me toca, como fixeron os anteriores homenaxeados e homenaxeadas, a miña fonda gratitude á Corporación Municipal de Ferrol, que se acordou de min e acreditoume merecente da insignia de ouro en recoñecemento á miña xa dilatada traxectoria profesional. Nunha das primeiras galas anuais nos anos do cambio de milenio, cando arrancábamos, creo que foi o entón alcalde Xaime Bello que manifestou que polas miñas veas non corría sangue, senón que corría tinta dos xornais. É unha metáfora moi fermosa que a min particularmente gústame moito e que me prezo en lembrala de vez en cando, porque representa ni máis ni menos que a vocación periodística que profeso desde moi novo e que seguirei a desempeñar mentres as forzas non me fallen. Con todo, e para evitar confusións, engadirei que na realidade polas miñas veas corre sangue chairego. Os meus proxenitores, meu pai, veu destinado a San Xoán de Esmelle como mestre de escola, e os dous, meu pai e miña nai, eran dos Vilares de Guitiriz, patria do poeta Díaz Castro, a cuxa estirpe honrome en pertencer. Non herdei, lamentablemente, a sonoridade e beleza lírica da palabra, pero si tratei de facer da mesma unha valiosa ferramenta para, na medida das miñas posibilidades e limitacións, que son bastantes, exercer un xornalismo honesto. Sin saír deste campo do xornalismo, quero sinalar que estou convencido de que a posta en marcha de Diario de Ferrol, que acaba de celebrar o 25 aniversario no ano que rematou, tivo moito que ver neste premio. De modo que, compañeiras e compañeiros, os que emprendestes a diáspora por mor dos efectos daquela crise do ano 2008 e os que sobrevivides, entre os cales a actual directora Cristina Rodríguez Calvo, no equipo actual esta insignia de ouro perténcevos con toda a xustiza. Un só nada pode facer. Claro que tamén tivo que ver neste galardón o Club de Prensa de Ferrol, que fundamos no ano 1987, imos camiño dos 38 anos, quen o ia dicir, cando arrancamos, que íbamos a chegar a esta idade. Neste período, o Club de Prensa actuou e actúa de auténtico dinamizador da cultura no ámbito local, mantendo intacta a andamiaxe que alumeou o comezo da súa andaina, articulada como eixos fundamentais en torno á comunicación escrita, gráfica e oral, Ferrolanálisis, Galicia en Foco, Curso Urméndez, etc. etc. Compañeiras e compañeiros, presidenta Xulia Díaz Sisto, que ao longo dos anos tamén rendíxedes o voso concurso ao Club de Prensa de Ferrol, van por vós uns quilates desta insignia de ouro. Recordar neste momento igualmente a periodistas, homes e mulleres cos que convivín nos xornais polos que transitei e dos que moito aprendín. Ferrol Diario, Faro de Vigo, La Voz de Galicia e Diario de Ferrol. E sempre en Ferrol, a pesar de que tiven a oportunidade de marchar e tal vez de promocionarme profesionalmente. Neste contexto, memoria para un esgrebio do xornalismo galego, Juan Ramón Díaz García,
que xa non está entre nós, que se non tivera a ocorrencia de creer que eu era a persoa idónea para pôr en marcha o Diario de Ferrol, o máis probable que eu non estivera aquí hoxe. E non esquecerei o meu paso polas aulas mindonienses, cando era un adolescente, a título de anécdota. Recordo que un crego dos que nos gobernaba mandoume subir ao púlpito que tiñamos no comedor, refectorio, para que lera as novas dun xornal que ían salientadas con trazo vermello e con aviso moi serio de que non me desviara das novas que tiñan o trazo vermello. Parece ser que eu vocalizaba moi ben, seguro que xa non o conservo, e que a idade tamén se nota, tiña boa edición, entonces pois elixiume para ler as novas que viñan no xornal. Vaite a saber se ali, no Seminario de Mondoñedo, factoría cultural e literaria, como o definiu Armando Requeixo, universidade no seu tempo das familias económicamente humildes, vaite a saber se lendo El progreso de Lugo, xermolou a miña paixón polo periodismo. Esmelle, San Xoán de Esmelle, que hai outro Esmelle por Lugo. Topónimo con claras resonancias cunqueirianas, fermoso val de prados, ríos e muiños, lugar onde eu nacín, vai tamén por vós, como non podía ser de outra maneira. Familia e amigas e amigos da chaira luguesa, algúns están aquí, excuso dicirvos que ferve en min máis que nunca a vilareguía. E que dicirlle á miña familia, a familia Castro del Río, fundada no barrio de Canido, aló polos anos 60 do século pasado, familia que soportou e segue a soportar as circunstancias especiais de ter no seu seo a un marido, pai e avó apaixoado, romántico do xornalismo. Grazas, quero vos, familia. Non teño dúbida de que a sociedade ferrolá é unha sociedade franca, xenerosa e solidaria. Hoxe temos aquí unha proba representada pola primeira institución local que agasalla, que homenaxea, que distribúe premios a entidades e persoas. Esta sociedade xenerosa e solidaria, de mirada limpa, é a que eu quero seguir pregoando nunha crónica a que lle faltan aínda por escribir algúns capítulos coa miña modesta sinatura. Remato cun brevísimo fragmento do poema titulado Como abrasas, da autoría do excelso poeta xa citado, do poeta do Vilariño, Xosé María Díaz Castro, un barrendo un pouco para a casa, fragmento que di o seguinte: poeta ou non, eu cantarei as cousas que na soleira de mí mesmo agardan. Alumarei con fachas de palabras, ancho erdo meu, o mundo que me deron. Grazas, Ferrol. Ferrol tamén é terra de música e músicos. Escoitamos a continuación un novo tema na fermosa voz de Irene Caruncho, acompañado ao piano por o gran Mario Maneiros. Xuntos estarán de acordo comigo, crean maxia, o tema Tatú, da cantante e compositora Lorín.
It's time to say goodbye until we met again, 'cause this is not the end. Here will come a day and we can find our way. Violins playing and the angels crying. When the stars align, then I'll be there. No, I don't care about the mall, 'cause all I want is to belong. And all I care about is you. You're stuck in me like a tattoo. No, I don't care about the pain. I walk through fire and through rain, just to get closer to you. You're stuck in me like a tattoo. I let my hair down, I'm taking it cool. You got my heart in your hands, don't lose it, my friend, 'cause all that I have. Violins playing and the angels crying. When the stars align, I'll be there. No, I don't care about the mall, 'cause all I want is to belong. And all I care about is you. You're stuck in me like a tattoo. I don't care about the pain. I walk through fire and through rain, just to get closer to you. You're stuck in me like a tattoo. I don't care about the pain. No, 'cause I was a tattoo. You're stuck in me like a tattoo. Violins playing and the angels crying. When the stars align, then I'll be there. No, I don't care about the mall, 'cause all I want is to be loved. And all I care about is you. You're stuck in me like a tattoo. Oh, I don't care about the pain. I walk through fire and through rain, just to get closer to you. You're stuck in me like a tattoo. Oh, I don't care about the Un auténtico luxo de actuación. Celebramos 24 anos de irmanamento entre Ferrol e Lugo. Ferrol é a ilustración e o modernismo. Lugo é, como saben vostedes, a primeira das cidades de Galicia, a máis antiga. O seu trazado é romano, a muralla, as termas, e no seu subsolo aínda podemos apreciar os restos dos servizos que precisaban os primeiros habitantes desa grande cidade. Foi Lugo, como lle chamaba Álvaro Cunqueiro, a ben murada. A renovación do irmanamento serve para afianzar o carácter das dúas cidades e o que é máis importante de todo, o respeto entre elas. Ferrol e Lugo teñen un gran potencial para traballar xuntas,
nas súas reivindicacións, tamén como nos seus proxectos de cidade. Pero nada mellor que escoitar os alcaldes destas dúas grandes ciudades, José Manuel Rey e Paula Alvarellos. En primeiro lugar, escoitamos o alcalde de Ferrol. Querida alcaldesa, Corporación Municipal de Lugo, compañeiros da Corporación Municipal de Ferrol, autoridades e representacións homenaxeados ferroláns e ferrolás, moi bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, nun día tan importante para Ferrol como o de hoxe, gustaríame felicitar a todos os ferrolás porque hoxe é o noso día. Queremos encarar este novo ano 2025 con moita ilusión e con moita esperanza. É un bo día para renovar ese compromiso coa nosa cidade e San Xiao, vinculado a Ferrol dende hai preto de 1000 anos, aínda que os primeiros documentos que se recollen do mesmo datan do século XVII. Naquel entón xa tiña unha igrexa dedicada á súa figura no Porto e no século das luces chegaría a concatedral da que seguimos a disfrutar a día de hoxe. Hoxe todos e todas amosamos o amor que sentimos por esta cidade, pero non só o Día do Patrón, non só o 7 de xaneiro, senón todos os días do ano, porque temos moitos motivos para sentirnos orgullosos da terra na que nacimos, na terra na que vivimos, pola nosa industria naval, pola punteira eólica marina que estamos a desenvolver, polo noso arsenal, polo noso porto, pola nosa universidade, polo noso extraordinario patrimonio histórico e cultural, polo noso patrimonio natural, social e deportivo, pero sobre todo polos nosos veciños, porque todo eso é Ferrol. Os datos do ano 2024 teñen que ser un alicerce para que sigamos traballando con máis intensidade todavía no 2025, consolidando o cambio hacia o crecemento desta cidade. Por primeira vez en 40 anos gañamos población. Por primeira vez en moitos anos superamos os 20.000 afiliados á Seguridade Social. A rehabilitación aumentou no ano 24 un 50%. Polo tanto, grazas ao esforzo de todos os ferrolás, somos unha cidade en movimento. Pero, sobre todo, o máis importante, o que máis crece é o orgullo de Ferrol, especialmente nas xeracións máis novas, que creen, como creemos todos, que Ferrol mola. Por iso, queridos amigos, é tan importante que sigamos a traballar con moita máis intensidade no ano 2025 e que o fagamos xuntos, porque para este proxecto somos necesario todas e todos dende as nosas responsabilidades, somos quen de contribuir a que esta cidade siga crecendo, desenvolvendo un proxecto de cidade que vende a aprobar no ano 2024 o seu primeiro plan estratéxico, a Axenda Urbana 2030, con grandes proxectos de transformación urbana polos que levábamos esperando moitos anos. O proxecto de abrir Ferrol ao mar, que xa se pode ver nunha primeira fase cando se chega a Ferrol pola autoestrada, no barrio de Ferrol Vello, no noso porto. O proxecto de Ferrol, cidade do deporte. O proxecto do Sánchez Aguilera ou o saneamento do rural. Todos eles esperamos velos en execución neste ano tan importante 2025. Pero un proxecto de cidade que ten que coidar tamén mellor as cousas do día a día, os nosos parques e xardíns, a limpeza das nosas rúas, o mantemento das mesmas, os centros educativos, a atención social, os nosos maiores, a creación de vivenda, a posta en marcha de solo industrial, unha cidade atractiva para vivir e unha cidade atractiva para investir. Estou seguro que este orgullo que sentimos pola nosa cidade tamén o sinten os nosos irmáns da cidade de Lugo
como nos sentimos pola cidade de Lugo. Este ano, efectivamente, cumplindo 24 anos de irmanamento, pero moitos máis anos de traballo en común. Un tren que nos uniu fai algo máis de 100 anos volve a ser un motivo para que nos unamos novamente reivindicando a mellora do mesmo para conectarnos cos corredores ferroviarios tan importantes no século XXI. O obxectivo común da alcaldesa da Corporación Municipal de Lugo co alcalde e a Corporación Municipal de Ferrol é, sen dúbida, mellorar o día a día dos nosos veciños, crear riqueza, crear prosperidade, crear emprego e apostar polo futuro das nosas cidades e deixar unhas cidades mellores para os nosos fillos. Por iso, estou totalmente convencido de que vamos a seguir traballando xuntos para liderar a recuperación do norte de Galicia, dende os ámbitos tecnolóxicos e científicos, dous territorios, sen dúbida, pero moitos veciños e veciñas con gran potencial. Dende aquí, polo tanto, quero amosar neste día o meu agradecemento especial a Paula Alvarellos, a nova alcaldesa, é o seu primeiro ano na nosa cidade, pero que moitísimas gracias por acompañarnos e tratarnos tamén no San Froilán, donde tamén nos adican o Día de Ferrol. Estou seguro, xa digo, que ela e toda a Corporación Municipal de Lugo vai traballar para que esta unión entre povos, que é tan importante tamén na nosa cidade, se plasme en compromisos e en crecemento, xa digo, para o norte de Galicia. E igual que pensar en todo o orgullo da nosa cidade, en toda a esperanza que temos posta neste ano 2025, hoxe se decía antes, é un día tamén para agradecer. Ferrol é máis grande porque os ferroláns o fan máis grande, e por iso hoxe queremos agradecer con esa distinción de Ferrolán do ano e insignias de ouro pois a ferrolás e institucións que teñen contribuído tanto e que van a seguir contribuindo, xa digo, porque esta cidade se poida seguir facendo máis grande. Sen dúbida, a Cruz Vermella, 125 anos de historia, moitísimas persoas que dende hai moitos anos traballan por axudar os demais. Que vocación máis bonita, axudar os demais, axudar as persoas que máis nos necesitan. Pois é o que leva facendo a Cruz Vermella en Ferrol, en Galicia, durante moitísimos anos. Polo tanto, moitísimas gracias e distinción, creo, que moi merecida para todos vós. Tamén o Colexio de Médicos da provincia da Coruña, por representar os que nos coidan. Dende logo, xa digo, se pensamos na cidade das persoas, temos que pensar na sanidade. Temos que pensar en cando pasamos malos momentos de saúde, temos a centos e centos de profesionais sanitarios que dedican a súa vida a que nos poidamos vivir moito mellor. Por iso creo que era importantísimo tamén recoñecervos nun día como isto, nun momento ilusionante tamén da cidade. Estamos vendo novos profesionais que queren vir a vivir a Ferrol para exercer a sanidade e temos tamén en marcha o proceso de transformación do noso hospital, o maior investimento sanitario en moitos anos que esta cidade precisaba. A conmemoración tamén do Colexio de Arquitectos de Galicia, unha cidade en transformación precisa dos mellores profesionais. E, dende logo, en Ferrol temos magníficos arquitectos e arquitectas que nos axudan para os grandes proxectos, pero tamén para os pequenos proxectos de rehabilitación. Todo eso, a iniciativa pública e a iniciativa privada unida, nos ten que permitir que esta cidade siga crecendo e que esta cidade siga gañando poboación. Un recoñecemento que estendemos tamén á Hermandad Obrera de Acción Católica, un compromiso comunitario, como dicía a súa representante neste atril fai uns minutos. Ferrol sempre foi unha cidade solidaria, somos a cidade de Concepción Arenal. Traballar polos demais, conseguir a plena integración social, a inclusión social.
Eso é un traballo que se fai dende a comunidade, unindo esforzos de moitas persoas, xa digo, para que todas e todos poidan ter oportunidades. Polo tanto, moitísimas gracias polo voso traballo destos anos en Caranza, en Canido, un traballo que nos decían que exportaron a outras cidades e que son un orgullo de verdade para o corazón de todos os ferrolás. E último recoñecemento, última insignia de ouro otorgada hoxe o xornalista Germán Castro Tomé. Dende logo ten o don da palabra, o ten acreditado dende hai moitos anos, un maestro, unha persoa que sempre traballou na súa cidade, unha persoa que quere a súa cidade e unha persoa que nos permite, coas súas crónicas, seguir avanzando xuntos. Polo tanto, moitísimas gracias a todos. De verdade que sodes un orgullo para esta cidade, sodes un acicate para que os representantes públicos, cando temos algunha dúbida, poidamos ver que en Ferrol todos os días hai moita xente que cree nesta cidade, que todos os días hai xente que, como a nós, se levanta pensando no que pode contribuir para o presente e para o futuro de Ferrol. Como, entre todos, temos moitas cousas que nos unen, xa digo, para encarar con moitísima ilusión este ano tan importante para Ferrol como vai a ser o ano 2025. E remato xa cos últimos agradecementos. Co agradecemento a Irene e a Fran por conducir de verdade este acto, o agradecemento a Irene e a Mario por poñerlle dúbida. San Xiao tamén é un acto social, tamén é un acto cultural para que, xa digo, nos desexemos o mellor para o ano 2025 e que poidamos degustar o tradicional arroz con leche. Pola miña parte, nada máis, moitísimas gracias a todos e a todas por este ano 2024. De verdade que como alcalde, pero sobre todo como veciño, desexovos o mellor para este ano 2025. Moitas gracias, viva Lugo e viva Ferrol. Querido alcalde José Manuel, Corporación do Concello de Ferrol, tamén a todos os ferrolás que hoxe estades aquí. Encantada de estar aquí. Bos días a todos e a todos. É un placer estar un ano máis neste Concello de Ferrol, pero este ano, se cabe, é dobremente especial, principalmente porque imos a cumprir os 25 anos como cidades irmandadas. Unha unión que é maior e máis forte porque, aínda que distintas, Ferrol e Lugo seguen a ser dúas cidades que comparten moitísimos retos, obxectivos, problemas tamén, e por riba de todo, moita ilusión por mellorar, moita ilusión por crecer en todos os sentidos. Eso sí que o compartimos tanto Ferrol como Lugo. Dicía que é dobremente especial, porque nesta ocasión, como dicía o alcalde, visito Ferrol como alcaldesa de Lugo. E iso, como ben sabe José Manuel, é o maior orgullo que pode ter un veciño ou unha veciña e tamén, por suposto, unha gran responsabilidade. Hoxe sentímonos moi honrados por participar neste acto do Día de Patrón desta cidade, na que debo dicir que sentímonos como na casa, ano tras ano, e así tratamos tamén de recibir a Corporación Ferrolá cada ano que veñen a Lugo. Porque Ferrol, ao igual que Lugo, distínguese por ese carácter acolledor e aberto de todas as súas xentes. Os veciños e veciñas definen tamén as nosas cidades, e Ferrol conta con un gran potencial humano, como proban os premios que hoxe distinguen o labor de colectivos como a Cruz Vermella, o Colexio Médico da Coruña, o Colexio de Arquitectos de Galicia, a Irmandade Obreira da Acción Católica e o xornalista Germán Castro Tomé, un pouco de Lugo. A todos e todas as miñas máis sinceras felicitacións pola distinción e pola importante labor que desenvolvedes no eido do benestar social, do voluntariado, da cultura, da saúde e do coñecemento e do progreso desta cidade. O labor destes colectivos demostra que é necesario seguir
investindo recursos e traballo nos eidos do benestar social, tan importante nestes momentos, de educación e da sanidade pública. Por iso é necesario que se incrementen os recursos destinados a conseguir estes obxectivos. En Lugo tamén compartimos ese respeto e querencia polas nosas raíces, a historia e tamén o noso patrimonio. Como dicían fai un momento, somos a cidade máis antiga de Galicia, con máis de 2000 anos que temos. Estamos unidos non só polo que xa temos, senón tamén por moitos retos para avanzar no desenvolvemento do norte de Galicia, porque algunha vez, alcalde, sí que nos sentimos abandonados. En eidos tan importante como as das comunicacións, o crecemento sostenible das nosas cidades, a continua posta en valor dos nosos centros históricos e, por suposto, no reto demográfico, como ben decías, alcalde. Como sabedes, en Lugo, recentemente superamos a histórica cifra dos 100.000 habitantes, algo que nos enche de orgullo, porque ese crecemento demostra que a nosa cidade está viva e moita xente quere quedarse nela. Polo tanto, superar os 100.000 habitantes énchenos de orgullo. Pero tamén sabemos que para manter este crecemento precisamos seguir traballando para atraer poboación nova e tamén para reter o noso talento tan importante. Un reto que compartimos con Ferrol, onde tamén se están tomando medidas para combater a perda de habitantes. É crucial que as nosas cidades continúen sendo espazos atractivos para desenvolver proxectos de vida, tanto para as novas xeneracións como para as que chegan a buscar novas oportunidades. Enfrontámonos, polo tanto, a retos similares e tamén adoptamos solucións parecidas, nalgúns casos moi difíciles, pero ao mesmo tempo moi necesarias. Así hai que asumilo e temos que asumir tomar decisións que moitas veces non son comprendidas, pero sí son necesarias para seguir desenvolvendo as nosas cidades. Dende o Concello de Lugo levamos tempo traballando en iniciativas como o Lugo Transforma, un fondo de capital risco que involucra a institucións públicas e a entidades privadas na procura do crecemento empresarial ou os viveiros de empresas do CEIS Nodus ou da Tinería. Para nós é moi importante crear emprego. Ferramentas que buscan xerar emprego e apoiar o emprendemento e dinamizar o noso tecido económico favorecendo a creación de novas empresas, pero tamén favorecendo as novas oportunidades. Este crecemento económico debe ir para ello o progreso medioambiental e tamén o avance e implementación de políticas que aposten polo respeto ao noso patrimonio histórico, que no caso de Ferrol e tamén no caso de Lugo ten o seu maior expoñente nos seus centros históricos. Dende o Goberno local de Lugo estamos a facer un importante esforzo para avanzar nese modelo de cidade creada para os lucenses, cunha zona de baixas emisións e con un centro histórico do que poder disfrutar e que será motor de cambio para Lugo e agardo que tamén para Ferrol. Remato xa desexándovos un feliz ano novo, feliz día do patrón, moita prosperidade para esta cidade e para todos os ferroláns e ferrolás, e cos meus desexos de que Ferrol e Lugo estean cada vez máis unidas polo progreso, polo desenvolvemento e tamén polo benestar. Moitas gracias a todas e a todos. Os alcaldes de Ferrol e Lugo, fieis á tradición, proceden agora ao tradicional intercambio de presentes. O alcalde de Ferrol entrega á alcaldesa de Lugo un exemplar do libro de Manuel Patiña, Desasosegos, 1970-2024.
alcaldesa de Lugo agasalla o Concello de Ferrol cun exemplar do libro Auga para a cidade, arqueoloxía e historia do abastecemento de auga á cidade de Lugo. Convidamos agora a que suban o escenario para compartir unha foto oficial todos os premiados homenaxeados, os representantes da Cruz Vermella de Ferrol, do Colexio Oficial de Médicos da Coruña, a Irmandade Obreira Acción Católica de Mondoñedo Ferrol, do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia de Ferrol e a Germán Castro Tomé. Tamén convidamos a que suban ao escenario para facer máis áxil este final de acto a todos os homenaxeados e tamén os representantes municipais de Ferrol. E falamos de a voceira do Grupo Municipal Popular, María del Carmen Pieltain Fernández, o voceiro do Grupo Municipal Socialista, Ángel Mato Escalona, o voceiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, Iván Rivas Rico, e o voceiro do Grupo Municipal de Ferrol en Común, Jorge Suárez Fernández. Noraboa a todos os homenaxeados. A cidade de Ferrol está moi orgullosa do voso traballo e da vosa profesionalidade. É un placer estar aquí compartindo este acto con todos vostedes. Moitas caras coñecidas, moita deledicia neste teatro que tantas lembranzas fermosas e maravillosas nos traen. E xa para rematar, e antes de degustar o tradicional arroz con leite deste día... Sí, pero hai que decir que aquí veíamos nas imaxes pues, as praias tan fermosas que temos, porque ás veces os que estamos fora, os que marchamos na diáspora, como decía Germán Castro, pois cando chegamos aquí, tanto as praias de Sanxurxo, de Doniños, de Esmelle, é unha fermosura, e velas en fotografía, aínda que sexa en blanco e negro, é unha fermosura fantástica. Non digamos xa esa entrada da ría tan maravillosa que si alguén ten o gusto, e ás veces pois no verán tamén hai ese servizo público para ir entre castelos, é unha cousa tan fermosa que, dende logo, os ferroláns que vivides aquí e os que estamos a poucos kilómetros, pero que estamos aquí en Galicia, pero que vimos de cando en vez, hai que estar moi orgullosos. E así o estamos, orgullosos de Ferrol. E agora sí, imosles falar dese arroz con leite que nos está agardando e dicirlles que para nós foi un auténtico prazer compartir este acto con todos vostedes neste teatro tan fermoso. Moitas gracias a todos. A Corporación Municipal de Ferrol agradecelles a súa asistencia e na despedida, como non, música. Irene Caruncho, que non sei a vostedes, pero a min sempre se me pon os vellos de Escarpias. Mario Maneiros o piano interpretan, e vou a decir en castelán, non en inglés, porque a mellor en inglés non o entendo nin eu. Se non te teño, de Alicia Keys. Viva Lugo! Viva Ferrol!
overcame. Some people think that the physical can't define what's within, and I've been there before, but that life's a bore so full, how the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I've got you, baby. Some people want diamond rings, and some just want everything, and everything missing nothing. If I ain't got you, some people search for a fountain, promises forever young. Some people need 3,000 roses, and that's the only way to prove you love them. Hand me the word on a silver platter, and Lord, would it be with no one to share, with no one who truly cares for me. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I've got you, baby. Some people want diamond rings, and some just want everything, and everything missing nothing. If I ain't got you, some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, and everything missing nothing. If I ain't got you. Muchas gracias. Muchas gracias por haber contado con nosotros. Estamos encantados, ha sido un placer y esperamos que os haya gustado mucho. Mario Manei y yo, Irene. Gracias.